O 22 de decembro é a data fixada pola Deputación de Pontevedra para a inauguración da avenida Luis Rocafort en Sanxenxo. Telmo Martín amosabase satisfeito cos resultados da obra, que humanizan unha importante vía de acceso e saída á vila. Que me acaba de comunicar que o próximo venres día 22 se vai a inaugurar, polo tanto é que están definitivamente rematadas as obras. Para nós iso é unha satisfacción porque é unha entrada e salida moi importante da vila de Sanxenxo. Ao proxecto inicial sumase agora o acondicionamento dunha parcela de 200 metros cadrados que xa é titularidade municipal. A actuación permitirá a continuidade da beirarrúa neste treito. Sería continuar con toda a pavimentación da baldosa e todo eso. Como vedes era digamos un cuchillo que quedaba aí porque non se conseguía a cesión e entón quedaba pues, como un cuchillo aí que ahora, obviamente, pues, queda moito mellor se remata. Os operarios tamén traballan no remate da pavimentación da avenida e a colocación de árbores e mobiliario urbano para finalizar unha obra de gran importancia para o goberno provincial. Para nós esta é unha obra moi importante e que é moi importante por onde está. Estamos falando dunha estrada provincial, pero unha estrada provincial que está no medio dun casco urbano importante como de Sanxenxo e, dende logo, pues, nos esperamos que os veciños e as veciñas que estén moi satisfeitos co desenvolvemento da obra. Durante a súa visita, Uxío Benítez e Telmo Martín afastáronse da polémica que rodeou hai uns meses estes traballos. O desencontro remataba coa rotura do tripartito que gobernaba o Concello e que encabezaba Gonzalo Pita, que entregaría a alcaldía ao popular Telmo Martín.